É un clásico da nosa gastronomía, símbolo tamén da nosa agricultura. Falamos da pataca galega, un produto amparado pola súa indicación xeográfica protexida, do que hoxe se falou moito no Concello do Grove. Esta mañá, no Obradoiro de Hostelería da Lanzada, organizaron unha xornada para enxalzar este produto. Tratamos un pouco de dar a conocer o produto local, ¿no? Porque tamén é moi importante pôr en valor o noso produto, o produto local de Galicia. E unha forma de darlo a coñecer pois é a través do sector da hostelería, ¿no? Que van a ser prescriptores de produto e van a ser os que fan os mellores platos cos nosos produtos, ¿no? Nesta xornada salientouse a versatilidade da pataca, idónea como acompañante de calquera dos nosos pratos, ben fritida ou cocida. Vamos a facer hoxe unha cata comentada, freíndo as diferentes variedades, cocéndoas, para ver o comportamento de cada unha ante esos procesos de fritura, de cocción, e tamén as vamos a visualizar en fresco para ver as súas características, ¿no? En Galicia nestes momentos cultívanse 3 variedades de pataca. Nas Rías Baixas é pouco habitual ver explotacións centradas neste cultivo, aínda que o sector ten potencial, sobre todo grazas ao clima. A pataca é un cultivo bastante agradecido que en casi todas as terras de Galicia se suele dar ben de boa calidade, é dicir que aquí, aínda que non hai grandes extensións de cultivo de patacas, pois sí que hai moita xente que cultiva patacas, incluso me teñen comentado entre as viñas, a veces, non? E se pode sacar ao mercado pois con 2 ou 3 meses de antelación con respecto ao que pode ser zonas de interior, non? En Galicia hai 4 zonas destacadas no cultivo da pataca amparada pola indicación xeográfica protexida: Bergantiños, A Limia, Terra Chá e a zona de Lemos. En total, máis de medio cento de produtores cunha produción anual que supera as 4.000 toneladas e rolda case os 3 millóns de euros de valor económico.